A vos que nos estades vendo, non vos podedes perder o de Nais e Pais de hoxe porque vai especialmente dedicado a vos. Acompáñanos hoxe, como cada 2 semanas desta sección, Enriqueta Alonso e Juan Antonio Pinto, profesionais da Fundación Preescolar na Casa. Moi boa tarde aos dous. Boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, imos a ver que opinan desta experiencia de ser avós Suso, Carme e Mabel. Como vos cambiou a vida? Un pouco, sí, porque sempre che causa algo de sensacións así rara, ou rara non. A ver, o neto é un aliciente moi grande, igual que ter fillos. Moita alegría con Dá moita eles. alegría ter os netos, cuidados e todo, estar con eles. Cando vos viñeron os netos xa levabades moito tempo sen coidar nenos, non? Claro, Sí, claro. claro que levábamos moito sin cuidar nenos, e claro, Sí. e gusta. E además que nos gustan os nenos moito. Pois eu levo ao colegio, vou nos buscar, e cando teñen tempo libre salgo con eles de paseo. E depois están con nós hasta que veñen os pais. Non, é o que facemos con eles. E Carmen, para ti que significa poder coidar dos netos? Moita satisfacción e moita alegría. Non che quita tempo, non dis, ai, gustaría meter tempo libre. No, Todo o contrario, non? No. Sí, eu estou moi contenta con eles. Sitios coxos non hai, ademais cada un ocupa o seu lugar. Os pais os de pais, os abuelos de abuelos. Non hai. Pero xa sabedes que os abuelos o lugar que teñen sempre o de consentir máis os caprichos. Sí, bueno, a veces, sobre todo o abuelo consiente máis. Sí. Non me rompen nada. A quen lle rompen é a ela. Non é romper. Que diferencia hai, non? Entre criar os vosos fillos e criar agora os netos. Hai moita, para mí moita porque eu antes non tiña tempo e agora teño todo o tempo do mundo. A experiencia para vos positiva en todos os sentidos. Sí. Para mí sí, e para ela tamén. Mabel, esa sonrisa da abuela feliz. Sí, totalmente, totalmente. Estoy muy contenta. Yo antes trabajaba y ahora me jubilé y entonces tengo otro trabajo más agradable, realmente, que es cuidar a mi nieto. Pues paso semana sí, semana no, por las mañanas, unas horas. Sí. O sea, que tedes a custodia compartida uns abuelos e outros. Sí, eso es lo mejor dicho. Realmente lo dedico solamente a él. O sea, ya dejo todas las cosas preparadas antes en casa y después me dedico solamente a él. O sea, darle de comer, atenderlo, jugar con él, solamente a él. E me imagino que a túa filla estará encantada tamén. Sí, porque claro, ve al hijo completamente cuidado, tanto por una abuela como por los otros abuelos, o sea, exactamente igual. Entonces yo creo que se siente muy amparada, realmente. Yo crié a mis hijos sola y entonces ahora el nieto, pues si tiene cualquier problema llama a los padres y es completamente distinto. O sea, es una responsabilidad y es más, les consientes un poquitín más. Experiencia positiva tamén, como lles dicía eles, en todos os sentidos. Uy, sí, yo realmente soy una abuela chocha y lo reconozco. Sí, totalmente. Yo, ojalá me vengan más. Bueno, como poden comprobar, estes avós están totalmente encantados con poder coidar e desfrutar dos seus netos. Enriqueta, Juan Antonio, a ver, cal é o papel dos avós na educación dos netos? Pois eu penso que o dicía este avó que aparecía na reportaxe, que dicía que eles son avós e os pais ten o papel de pais, de educadores. O papel dos avós debe ser o de mimar, de ser cómplices e de gozar dos netos, porque eles xa foron pais, xa tiveron que exercer unha responsabilidade sobre a educación dos seus fillos, e aínda que os coiden, como dicía aquí de vez en cando, pois a responsabilidade única e principal da educación dos fillos é dos pais. Porque creo que temos que ter claro que os avós non lles corresponde as tarefas educativas, eso é cousa dos pais, pero sí que lles corresponde as tarefas de tipo cultural, e a cultura é unha parte moi importante da educación, é a primeira tarefa da cultura. Os avós facilitan neste sentido a acción cultural, son ponte entre o pasado e o presente, son testemunha da árbore familiar, da xenealoxía,
da cultura inmaterial. Todo eso é un papel moi importantísimo, cultural e, por iso, educativo, que deben desenvolver os avós. A verdade é que estes avós tiñan moi claro cal era a súa función, en distinguían perfectamente a función dos pais da súa, pero é certo que noutros casos hai un choque, non? Porque os avós, igual que pasan moitas horas cos nenos, pois acaban influindo na educación deles, pode isto dar lugar a problemas dentro da familia? Bueno, a ver, os avós que coñezo están todos encantados de coidar os seus netos. Os que coñezo eu tamén, pero hai días que ten moita responsabilidade. A ver, de pais, prácticamente. Sí, eu penso que os avós teñen que ter claro que quen establece as normas son os pais, deben respetalas, e se non están de acordo, pois falar eso cando non estean os nenos presentes, nunca deben desautorizar os pais. Como dicías ti, estes avós teñen claro que a responsabilidade da educación é dos pais. Eu creo que eso é o que teñen que pensar todos os avós, que realmente eles están axudándolle aos fillos, pero que a responsabilidade e os que teñen que plantexarse as metas cos seus fillos son os pais e teñen que respetalas, aínda que ás veces non as compartan ou non estean moito de acordo con elas. Eu creo que ser avó é unha realidade, pero desde logo non creo que sexa unha licencia para manipular os fillos. Os avós teñen o seu papel e os pais teñen o seu. É dicir, os avós teñen todo o tempo do mundo, pero todo o tempo do mundo é un tempo deles. Non é dos fillos nin dos netos, aínda que o entreguen con moitísima xenerosidade. Eles teñen dereito a gozar da súa xubilación, a gozar do que a sociedade ofrece, a facer viaxes, a vivir esta etapa como queiran, pero desde logo os fillos non teñen dereito a abusar dos avós e a poñer no seu lombo unha carga educativa que non lles corresponde. E como cambiou o papel dos avós, non? Porque eu me imagino que haberá moitos máis avós agora que se encargan dos netos, principalmente debido á chegada da muller, da chegada generalizada da muller ao traballo, ao mundo do traballo, porque antes, hasta fai uns cantos anos, en España, as mulleres estaban na casa e coidaban dos fillos, agora traballan mulleres e homes por igual, supoño que isto afectará en que cada vez haya máis avós que se encargan dos nenos, non? A ver, o que é o papel do avó, eu penso que realmente non cambiou, evidentemente que agora a muller traballa fora do fogar e implica que haxa outra persoa que sustituya as tarefas que ela facía antes. Sempre, antiguamente vivían varias xeracións xuntas, entón era normal convivir cos avós. É dicir, eles xa formaban parte da educación dos netos. Entón, eu penso que o que dicíamos antes, que realmente o papel en sí non variou, varían as circunstancias, que haberá familias que evidentemente son os avós os primeiros responsables da educación dos nenos, pois seguramente, pero bueno, será debido a circunstancias de tipo familiar, económico, que tampouco se pode entrar nelas sin coñecelas. Eu creo que o papel efectivamente cambiou moitísimo, sobre todo porque a xubilación oficial non se corresponde coa xubilación real. Hoxe temos ás veces xubilados con 50, con 51 anos, que nin son avós, non? E moitos deles están desenvolvendo unha función de canguros a pleno tempo. É dicir, canguros, además, moi baratos, e moi fiables, porque teñen un amor inmenso polos seus netos. Que vai a coidar mellor os nenos cos avós, claro. Efectivamente. Vamos a facer outra pregunta, porque os avós que víamos nesta reportaxe, a verdade é que todos estaban encantadísimos cos seus netos. Como lles afecta isto aos avós? Rexuvenece coidar dos netos? Bueno, eu penso que sí, que como volver a vivir, ou ao mellor gozan máis do cuidado dos netos que gozaron do cuidado dos fillos, precisamente porque teñen máis tempo, porque agora ao mellor están xubilados, entón teñen tempo de velos como medran, que ao mellor os fillos non puideron dedicarlles ese tempo que desexarían, porque tiñan que traballar. Eu penso que principalmente eso, que lles dá ilusión, que teñen outras ilusións. Evidentemente, penso que os rexuvenece.
Eu, ademais, creo que contar cos avós aporta vantaxes moi importantes, é dicir, os avós séntense efectivamente máis novos, pero séntense útiles, séntense valorados, séntense queridos, senten que os pais non lles están roubando o cariño dos netos, eses pais, esas nais, que agora son obrigados a longuísimas xornadas laborais, séntense máis tranquilos, porque os netos están en moi boas mans, e os netos, desde logo, están encantados. Ti falabas tamén ao principio de que os netos aproveitaban esa cultura, esa experiencia familiar dos avós. A mesma pregunta que vos fixen para os avós, como lles afecta aos netos, non? En positivo, que é o que poden aprender dos avós que igual dos pais non é tan fácil, que poden aprender dos avós os nenos? Todo o que cultura inmaterial, todo o que ponte co pasado, todo o que coñecer a propia árbore xenealóxica, todo o que coñecer o valor de onde vimos, todo o que coñecer as tradicións, os contos, o tempo que viviron eles, todo o que coñecer a experiencia vivida desta xente que ten tantas experiencias no lombo de alegrías, de enfermidades, de dor, de morte, de traballos. Todo iso, de alguna maneira, se vai transmitindo aos netos. E é un papel imprescindible. Eu engadiría que hai un dito que di que o neno que ten unha avó ten un tesouro. Creo que a frase que xa o di todo. Entonces, a situación ideal é que os pais se encarguen da educación dos fillos e que os avós que estean como apoio dos seus fillos e dos seus netos, e tamén un pouco eso, noutro plano, non? Nun plano máis de divertirse, de pasar tempo de lecer con eles, non? Claro, os avós son unha figura imprescindible para unha familia que ten netos. Nos en preescolar na casa descubrimos esta figura, estamos a valorala moitísimo, porque os avós aportan moito no eido educativo, pero, efectivamente, sabendo sempre que a principal figura educativa na familia son os pais, os que marcan as normas, os límites, os que din así, os que castigan. Ás veces os pais din, é que os avós miman moito os netos. Bueno, é que? Pois é a súa función. É a súa función. Claro, a relación afectiva é diferente, debe ser diferente. Entón, os nenos teñen patróns diferentes, identifícanse con figuras afectivas de diferente maneira. Quero facervos outra pregunta, cambiando totalmente de tema e aproveitando que vos teño aquí. A semana pasada salía publicada na prensa unha condena a unha nai que petou unha bofetada ao director do centro no que estudiaba o seu fillo, que lle caeu un ano de cárcere. Que opinades desto? Bueno, eu non coñezo realmente como foi a cousa, o que si digo é que os conflitos non se solucionan desa maneira. Eu só teño iso que dicir que hai outras maneiras de solucionalos, a través do diálogo. Pareceme que esta sentencia é moi pedagóxica. Non, é que ven un pouco a conto tamén ca lei de participación e convivencia cidadán, escolar, que xa están trámites de aprobarse para que os maestros sexan figuras públicas, non? Como cambiaron as cousas, non? De ser o maestro represor a que os nenos, xa non os nenos, os pais dos nenos cheguen a un colexio a petarlle a un profesor porque non están de acordo co... Bueno, eu creo que eso ademais son casos aislados que tampouco se pode xeralizar e insisto en que eso é un principio educativo, é dicir que as cousas non se solucionan de forma violenta. Pero creo que é un acto, esta condena a esta muller é un acto pedagóxico moi importante, é dicir, que todo acto ten consecuencias e que todo acto público, nun lugar público, ten consecuencias. O funcionario que fai mal a súa labor, ou aquel mestre que abusa dos nenos, é que ten como unha pena engadida. Agora hai unha serie de comportamentos que eu diría así de botarates en certos ámbitos como por exemplo na educación ou na educación que non poden quedar de ninguna maneira impunes. Eu animo a que cada vez que se produza unha agresión que se denuncie para cortar isto radicalmente. E ademais hai outro aspecto que eu quero salientar do que se está comentando aquí, que estes actos ocurriron diante dos ollos abertos dun neno que parece ser o fillo desta señora. E para mí é un agravante moi importante.
Bueno, pois queda claro. A ver se cambian un pouco as cousas, se sirve isto de exemplo, non, para que non vayan os pais a petarlle os profesores por ter un conflicto, nin unha cousa nin a outra, non? Bueno, eu insisto en que esos son casos aislados, afortunadamente son aislados, pero bueno, por ser aislados non deixan de ser chamativos e os medios de comunicación sempre recollen este tipo de cousas puntuais que salen, non? No ámbito sanitario, estes días está saltando a prensa de que son casos que van a máis, entonces hai que cortalos. Bueno, pois moitísimas gracias, Enriqueta e Juan Antonio, unha semana máis por estar aquí connosco. Gracias a ti. Graciñas a ti. En 2 semanas vémonos de novo na sección de Nais e Pais.